Os mariscadores de Aguiño están a desenvolver a campaña do ourizo. Na poxa de hoxe, a primeira parada foi de 9,91 euros o quilo, dun produto que se está a converter en indispensable na confraría. Dende comezos de mes é habitual ver os mariscadores de Aguiño chegar a Porto cos traxes de mergullo e capachos cheos de ourizo. Nestes primeiros días da campaña extractiva desta especie estánse a rexistrar bons prezos en lonxa. Está indo por hora moi ben, o precio está indo de sobre 11 hasta 10 estes días. Este ano, entre as novedades que sempre temos todos os anos co plan de explotación, houve dúas novedades. A primeira foi tratar de regular o precio do produto, a oferta e a demanda. Por exemplo, quedamos que se baixa de 9, que se vai a menos kilos, baixa a 20. O tope é de 25, pero se baixa de 9, imos a 20. Iso só nos aconteceu un día, por un motivo que fora, fomos 4 días, o mercado había moito e baixounos, e ao día seguinte fomos a 20 por tripulante e xa nos subeu. E outra das novidades que hai nesta campaña é a prioridade que se dá á seguridade, minimizando o traballo nos días no que os riscos son elevados para reducilos ao mínimo. Conleva este oficio, como traballamos a mergullo, desde a Comisión Gestora intentamos sempre reducilo ao mínimo. Este ano, con alerta xa non se vai, xa non se iba nunca, pero aparte disso, a Meteo Galicia ás veces vemos que se equivoca, ou parte dá o equivocado, entón nós agora poñémonos de acordo, aínda que non haba alerta, se vemos que as condicións meteorológicas é desfavorable e pode conlevar riesgo para os mariscadores, pois decidir quitar o día. O ourizo podese capturar como un suministro de aire dende a superficie ou senón en mergullo en anea. Son as dúas modalidades de mergullo que están non conleva moito o riesgo porque non estás no teu medio natural, entón un fallo pode que ter problemas, pero traballando en conjunto co jefe de equipo arriba minimízase moito un accidente, ainda que pase algo, mas non é o mesmo pasar un error con bo tempo que sempre se atalla que con mal tempo. A campaña durará 40 días, segundo establecido no Plan de Explotación Conxunto entre a Confraría de Ribeira e a de Aguiño. Nela traballan preto de 80 embarcacións e case 200 profesionais que están a topar o ourizo de calidade. Nós co tema da talla xa fomos un pouco por riba da medida da Xunta para ofrecer unha boa calidad, a máis ao mesmo tempo preservar o recurso. A Xunta teno en 5,5 centímetros e nós temos en 6. Xa, claro, a calidad está aí para ver, non é ocultar, son moi bons exemplares, e por iso alcanzamos precios que, esperemos que mellore aínda incluso. Esta especie é agora unha das máis importantes da confraría de Aguiño, xa que co paso dos anos foi aumentando o seu valor no mercado. Sí, é un peixinho ao mar aí 20 anos, daquela era un plan de explotación que é máis un recurso que non aportaba ingresos económicos moi grandes, e agora case se pode dicir que estará á altura do percebe, hai ingresos por mariscador, e claro, por ese mesmo motivo hai que tratar de preservalo moito. As expectativas que hai na presente campaña do ourizo en Aguiño son moi boas. Esperamos que podamos ir os 40 días, e se non podemos, pois o sobrante quedará para decembro, que tamén as cotizacións son moi elevadas, e a xente coidando os tamaños e traballando como se ten que traballar en grupos e co jefe de equipo, sí, vai ser unha campaña boa, a verdade. Na poxa desenvolvida esta tarde na lonxa de Aguiño, a primeira parada estivo nos 9,91 euros o quilo do ourizo. Diariamente na rúa aguiñense estánse a poxar pouco máis de 2 toneladas diarias, en Ribeira preto d'1 tonelada.